teño idade de pasar de todo. Nin de permitir certas cousas. Non. É todo o contrario. A min explótame a cabeza porque digo, é xusto o contrario a todo o discurso social. Sabes? Vai, a min xa todo me axuda. A min non me axuda nada. Nada nesta vida. O sexa, estou na metade da miña vida e impórtame. E toda a miña traxectoria ata chegar aquí, que eu reivindico moito a miña señoridade, que son unha señora, non pode resumirse en que, pois mira, vivín todo isto, a xente, oi, canto sufrín, por eso agora son unha merda de persoa. Non, mira, perdón, vivín todo isto, superei dificultades, para que agora me axude todo. Pero que miseria de vida tiven. O sexa, que valor lle dou ás miñas vivencias? Bueno, é que a min, como sufrín moito agora como sufriches moito, queres que sufran os outros ou isto como vai? Non. Paréceme ir pola vía fácil de, pois, como eu sufrín, pois agora fago merda, pero, bueno, é que claro, eu sufrín moito, é que a min todo me axuda porque, mira, eu xa pasei as miñas. Paréceme dun autodesprezo, dun desprezar a túa traxectoria vital. Non, como pasei todo isto e... Hostia! Non, vamos a ver, espabilada, cona. Eu son como, veña, pois, vivín todo isto, xusto, pasei dificultades, fixéronme mal, cambiei de traballo varias veces, reinventeime, que me dixo alo no 18 un amigo, di, a ti reinventarse dáseche moi ben. Reinventeime moitas veces, e iso, eu como o poño en valor? Significándome, sendo esa persoa que é mellor gracias a todo iso. Eso é valorar a túa vida, eso é valorar a vida. O amor á vida é iso. Iso é honrar a túa existencia. De verdad. Bueno, hei de falar máis destas cousas. Teño tantas cousas que dicir. Tantas. A vida é tan fascinante, para ben e para mal, pero fascinante, é fascinante. O ser humano é fascinante. Aquel, pois sí que o é, para ben e para mal. Pero non deixa de ser fascinante, non? Hasta para mal, a veces dis, wow,